Lousame xa ten todo preparado para vivir 3 grandes citas deportivas no mes de decembro: o Peque Trail, o Belén de Cumes e o Trail de Lousame 2025. O Concello abriu as inscricións o día de hoxe e anunciou unha importante novidade. Por primeira vez, o Trail de Lousame será puntuable nun dos circuitos da Federación Galega de Atletismo. A presentación do evento tivo lugar no Concello, onde o alcalde Esteban Ares destacou o impacto deportivo e turístico destas probas, que cada ano atraen a centos de persoas ao municipio. Nos, digamos, como equipo de goberno, eu personalmente como alcalde, pois mostrar a satisfacción de poder levar a cabo esta actividade. É unha aposta clara que queremos trasladar, que Lousame aposta polo deporte, non só como unha forma de saúde, de cuidarse, sino tamén como do turismo, porque esta actividade vai mover a centos de persoas, este multievento, e co cal é unha aposta clara por, darlle forza a esta área. O responsable do sector Trail Running da Federación subliñou que os puntos obtidos en Lousame pecharán as clasificacións oficiais do ano, cun lugar destacado na gala anual da Federación. Tamén puxo en valor o Peque Trail, clave para promover hábitos saudables entre os máis pequenos. O multievento vai constar de un Peque Trail que terá data o 13 de decembro, un sábado, a partir das 14 horas no Polideportivo Pilar Barreiro Senra, e distribuiremos varias categorías desde sub-8 hasta o sub-14, con varios circuitos adaptados ás capacidades dos cativos para fomentar a práctica deportiva do trail. O evento contará cun amplio dispositivo de seguridade e voluntariado, con máis de medio cento de persoas mobilizadas durante a proba. Desta maneira, o multievento comezará o sábado 13 de decembro co Peque Trail, ás 4 da tarde, e a cal conta cunha inscrición gratuita ata cubrir 100 prazas. Vai a constar de 2 recorridos, un trail curto duns 14 km con 540 de desnivel positivo máis negativo, un trail longo de 25 km con un desnivel de 1140 metros de desnivel positivo e igual de desnivel negativo. A inscripción para o multievento vai a ser na mesma plataforma en carreirasgalegas.com. Un día despois, o domingo 14, chega o Belén de Cumes, cun percorrido de 14 km e saída ás 10 da mañá. E o gran día será o domingo 28 de decembro, co Trail de Lousame. 600 prazas entre a proba longa, de 25 km, e a curta, de 14. As saídas serán ás 10 e ás 11, respectivamente. Neste caso, como temos o Trail de Lousame con dúas distancias oficiais, pasan a puntuar dentro do noso ranking galego. Por un lado, temos os trails do día 28 que puntúan para o ranking preclásico, tanto para son as categorías que van na selección galega por debaixo de sub-23, é dicir, sub-16, sub-18, sub-20, e o trail longo puntuará para o ranking absoluto, no que se chama modalidade clásica, tanto para as divisións absolutas como para os másters. O Concello habilitará aparcadoiros, duchas e servizo de gardarroupa. Haberá premios para os 3 primeiros clasificados de cada categoría, así como recoñecementos especiais para atletas locais e deportistas máster. As inscricións están abertas en carreirasgalegas.com. Lousame prepara así un decembro de deporte e natureza que xa se consolida como unha das citas imprescindibles do propio municipio.